Saúdos, moi boa noite, benvidos a Vía V. Moitas grazas por estar aí en martes 31 de maio. Guillermo Vázquez, portavoz nacional do Bloque Nacionalista Galego, moi boa noite. Boa noite. Bueno, enseguida imos falar con Guillermo Vázquez desas eleccións do 22 de maio, de todo o que está a acontecer como consecuencia deses resultados electorais, pero o pasado sábado celebraban Consello Nacional. A pesar das especulacións previas que se fixeron en torno a esa reunión, firmouse unha especie de tregua entre as diferentes corrientes do bloque. Bueno, eu non sei cales se fixeron previamente, en calquer caso o Consello Nacional do pasado sábado avaliou naturalmente, como non pode ser de outra forma, pois resultados, situación e vías a seguir, e dende logo pois bueno, acordamos dende logo pois poñer en marcha, vamos a decir, unha especie de comisión donde todos e cada un de nós, en fin, as sensibilidades que hoxe son parte do Bloque Nacionalista Galego, pois poña en riba da mesa pois o que debe poñer, quer dicir, ver que vías temos para mellorar desde o punto de vista de que o bloque sexa capaz de transmitir mellor á sociedade o que quere decir, como decilo, etcétera, etcétera. Bueno, eu creo que é unha medida sensata, é unha medida adecuada e na que eu, desde logo, pois me esforzarei en que ao final pois teña unha solución boa e que sirva para que o BNG pois efectivamente teña maior utilidade social desde o punto de vista electoral tamén. Enseguida falaremos desa folla de ruta, por decir algún xeito, que se fixou nesa reunión do sábado. Acompáñanos tamén na mesa desta noite, nesta primeira parte do programa, Xosé Luis Barreiro, moi boa noite. Hola, boa noite. E Domingo San Pedro, moi boa noite. Boa noite. Bueno, un pouco para resumir as perspectivas de futuro que se abren como consecuencia desas eleccións do pasado 22 de maio, vamos a recordar un pouco o escenario no que nos atopamos neste intre a través deste vídeo. BNG e PSOE chegaron a un acordo que garantirá a investidura dos alcaldes de esquerdas. Con todo, para os socialistas isto non é dabondo. En xogo están 35 alcaldías, 21 do PSdeG e 14 do Bloque. Todas dependen dun pacto entre ambos partidos, aínda que para Pachi Vázquez hai que ir máis aló. Vamos a traballar ao longo de hoxe hasta o día 11 para tratar de buscar fórmulas que lle den estabilidades a eses gobernos. Temen que os nacionalistas dende a oposición poñan en xaque a estabilidade política dos gobernos en minoría. Pero o BNG decidiu no seu último consello que non haberá un pacto global, senón que cada localidade o negociará por separado. Entrar ou non nos gobernos de coalición non é un principio xeral. En todo caso, deixámolo aberto ás decisións que se tomen en cada localidade. Despois dos malos resultados electorais do 22M, o partido uniu as súas forzas para traballar nun cambio de rumbo. Para iso formarán un grupo de traballo para preparar a próxima Asamblea Nacional. O primeiro en facer públicas as súas intencións foi o Encontro Irmandiño. A corrente liderada por Beiras propuxo destruír o aparello burocrático ao servicio duns poucos. Unha clara crítica ao UPG, pero tamén un obxectivo que os irmandiños cualificaron como irrenunciable para recuperar a unidade. Bueno, falan os de Encontro Irmandiño dese aparello burocrático ao servicio duns poucos. Que significa eso, señor Guillermo Vázquez? Bueno, eu creo que é unha opinión que eu respeto. Eu creo que estamos no momento seguinte. Nós temos que empezar un diálogo sincero entre todos nós, sin condicións previas ou, en fin, que tracen ou sí ou non, vamos a dicilo de algunha maneira, co contador a cero, sin agravios, etc. Eu creo que ese é a vía que eu propuxen, eu creo que ese é a vía que debemos seguir e, desde logo, eu espero que esas reunións poidan frutificar en un acordo, no?, para tirar hacia diante, para mellorar o Bloque Nacionalista Galego, que a min, dende logo, é o que me importa en este momento, no? Porque eu, además, estou convencido de que a sociedade o que lle preocupa, dende logo, é a situación que ten e ter algún instrumento político útil para mellorar as cousas ou para ser alternativa a en fin, a esta situación tan difícil que hoxe temos. Creo que lle importan moito menos as cuitas internas de calquer grupo político e tampouco do Bloque Nacionalista Galego. Pero en calquer caso percibe esa mesma sensibilidade de quilómetro cero que está dicindo no resto das sensibilidades. De eso partimos o sábado pasado, teremos a primeira reunión esta semana e eu creo que eu teño que partir, e este fai a ser o meu esforzo de que eso vai a ser así. O que vaya a suceder no futuro, pois ha de suceder, pero en todo caso eu parto ca vontade e eu farei todo o posible e imposible para que eso camiñe en esa dirección, pero tamén é certo, para que vamos a negar as cousas, que eso depende da vontade colectiva de todo o mundo, non solamente da miña, pero eu estou esperanzado en que eso camiñe na dirección. A caída e que efectivamente as diferencias que poidamos ter, que eso é normal en todos os grupos políticos, tamén no noso en este momento, pois non sexan irreconciliables, sino conciliables. Bueno, unha das cuestións inevitablemente que está sobre a mesa é o papel que vai xogar o Bloque Nacionalista Galego naqueles concellos nos que o PP non sacou maioría absoluta e que, por tanto, se pode reeditar un pacto de goberno como o que estivo vixente nestes últimos 4 anos. Están recibindo máis mimos, máis agasallos do Partido Socialista que nunca nestes días? No, eu non recibo ningún especial, tampouco en política, como vostede comprenderá. É unha metáfora, unha forma de falar. Sí, sei, precisamente por o mismo sentido lle respondo. Pois, en fin, non depende dos mimos que lle den a ninguén, no? Bueno, a mí me parece que nós temos tomada unha decisión, tampouco é, vamos, non sorprenderá seguro que a ninguén, dende logo por nós non gobernará o Partido Popular, por unha simple razón. Nós podemos ter moitas diferencias co PSOE, as temos, pero dende logo non temos máis achegamento ao Partido Popular, ni moito menos. En segundo lugar, porque hai unha cuestión evidente, hai unha realidad política en este país, e se algo ten en común, un votante do PSOE e un do BNG, es que dende logo ambos efectivamente non queren que goberne o PP. Bueno, habría outras moitas en fin, aspectos que tratar en esta cuestión, pero en calquer caso nós temos tomado a decisión, non vai haber un pacto global, dende logo nós si vamos a garantir, e espero que en correspondencia tamén o grupo do Partido Socialista, as investiduras dos alcaldes, a decisión logo de entrar nos gobernos ou no corresponderalle a cada, pois en este caso a cada grupo local do Bloque Nacionalista Galego, e eu creo que tampouco debe ser sorpresa, digo isto porque o propio secretario xeral do PSOE en plena campaña electoral decía que en fin, os pactos que se puideran hipotéticamente facer nas poseleccións se farían concello a concello, con lo cual tampouco creo que haxa, en fin, sorpresa por parte de ninguén. Bueno, os analistas políticos, os politólogos están especulando ca posibilidade de que o Bloque fora víctima deses pactos de goberno naqueles concellos polo menos nos que o Bloque non era forza mayoritaria, senón que bueno, comparten ese análise dende o Bloque Nacionalista Galego, bueno, prexudicoulles o feito de compartir goberno co PSOE? Non é un problema de víctimas, no, a mí me parece que hai unha realidade que non se nos escapa a ninguén, que realmente, bueno, cando un é a posición minoritaria nun goberno sempre ten máis dificultades, no, para facer chegar as bondades da xestión nese goberno a ciudadanos, eso é unha evidencia, no? En segundo lugar, pois bueno, hubo unhas eleccións que eu xa sei que isto que digo, pois igual será utilizado como un arma, en fin, defensiva, como un arma, pois, en fin, que trata de xustificar as cousas, pero para nada. Cando se polarizan moito unhas eleccións, en este caso sucedeu en algunhas cidades, bueno, digamos que o que é minoritario, en este caso non sale perxudicado. Eu tamén o digo con toda a claridade, pola misma que saímos beneficiados en outra cidade como en Pontevedra, non? E as cousas son así. Ahora, eu creo que tamén, efectivamente, temos, en primeiro lugar, que reflexionar sobre a mensaxe que nos envía a cidadanía. Algunha nos quere enviar, no? E non sei se acertadamente ou non, porque iso o tempo dirá, pero algunha mensaxe temos que percibir e, polo tanto, necesitamos un análise a respecto, en fin, da participación ou non pois en esos gobernos. Nós o deixamos pois a expensas da valoración pois, en fin, das propias localidades. Pero a mí me parece que, cando menos, hai unha parte da cidadanía que non valorou positivamente esa presencia. E que cree que non entendeu a ciudadanía de... Bueno, pero eu non lle boto a culpa nada á ciudadanía, que conste, para empezar, porque sempre ten razón. O que vota, ben votado está, e ademais o fai pois porque cree que eso é o mellor para os seus intereses. En calquer caso, volvo a decir, e iso non é, en fin, nada, descubrir nada especial, que o que está sempre en minoría ten máis dificultade, no, para facer valer a súa acción de goberno. E é obxectivamente así. Polo demais, despois habrá factores locais que cada, en fin, a mí me parece que cada localidade, en este caso cada cidade, basicamente, pois terá que analizar no caso do Bloque Nacionalista Galego e saber, bueno, que se fixo ben, mellor ou regular, ou que hai que enmendar, no? Pero en calquer caso, nós, a mí me parece, e eu esa é a miña opinión, a mí me parece que non se pode actuar, digamos, exactamente igual como si nada tivera pasado, porque pasar pasou. Segundo, estamos en unha situación, pois desde o punto de vista político, económico, social, etcétera, diferente, e nós, desde logo, cando decimos entrar ou non entrar, en nada estamos cuestionando a gobernabilidade, que son dúas cousas diferentes. Igual se o levamos ao ámbito do Congreso dos Diputados, Bueno, hai forzas políticas que poden estar apoiando un determinado goberno sin formar parte do goberno. Digo isto para non confundir un pouco as cousas, non? Estás satisfeito cos resultados do 22M? Pois eu, se lle digo a verdade, me gustaría ter outros e moitísimo mellores numéricamente e desde o punto de vista da representación que os que obtuvemos. Pero en calquer caso, eu creo que hai unha realidad que é xa, nós temos 261.000 votantes ou 260.500, 16,5%, temos en este momento posibilidade de ter 30 alcaldías, unha máis que no mandato pasado, e polo tanto tamén, e xa digo que despois o vaso cada un o pode ver máis cheo ou como é medio baleiro ou medio cheo, eso temos cada un a valoración que se queira, pero eso é o obxectivo. E polo tanto, bueno, eu teño afirmado o que afirmei públicamente a mí me parece que en este momento é un resultado digno, e outros poderán valorar que é un auténtico desastre, ¿no? Bueno, eso ao final non deixa de ser unha valoración, pero a realidade é esa, e a mí me parece que a mí téndome gustado, desde logo, naturalmente, no?, ter moitísimo mellor resultado, eu tampouco nunca o fixen, non me engañei de cal era o noso punto de partida, eu non descoñezo que unhas eleccións municipais en xeral, e se basta ver como suceden nos últimos anos, gardan relación cas autonómicas, nós en ese horizonte traballamos, e despois é verdade que no caso das cidades, non todas iguais, non todo o mesmo, pois sí que efectivamente debemos facer unha reflexión importante e a eso nos teremos que dedicar, porque efectivamente, hai que dicilo con claridade, perdemos apoio en ese ámbito urbano, polo tanto teremos que ver que factores xerais ou que factores xerais da nosa política temos que correxir para melloralo, e tamén teremos que ver que factores locais habrá que poñer en marcha pois, tamén para conseguir incrementar o apoio en esas localidades, fundamentalmente no ámbito urbano. Polo tanto, eu fago esta valoración dos resultados nin para non telos en conta, nin non para autocomplacerme, ni dende logo, porque eso nunca foi o meu estilo, desde logo, ni para pensar que non hai que reflexionar, que hai que intentar buscar fórmulas, eso sí, concretas, non abstractas, fórmulas concretas que nos leven, desde logo, pois a intentar unha vía de recuperación. E esa é a miña opinión. Fala deses resultados nas cidades, equivocáronse na estratexia de designación de candidatos? Pois eu creo que en absoluto, eu estou convencido que non nos equivocamos en absoluto, e de feito hubo candidatos que tuveron moi bons resultados, como é o caso de Pontevedra, e outros que tuveron peor, no? Bueno, pero no caso de Pontevedra xa era un candidato coñecido, bueno, xa pero era un candidato, non deixaba de ser un aspirante á alcaldía. Bueno, quero dicir con esto que non, para nada, eu para nada me arrepinto, no sentido, bueno, máis non tería nada que arrepentirme, no? En todo caso é unha decisión que se tomaron nas asambleas locales correspondentes, eu estou convencido que democráticamente diga o que diga quen queira, e esa é a decisión. Nós creo que temos en este momento, hombre, pois algúns candidatos con moita proxección de futuro, moi boa xente, xente pois con entusiasmo, xente nova, que eu estou convencido que tarde ou cedo tamén recuperarán, verdad, pois presencia municipal. Estou absolutamente convencido. Bueno, xa casi a título anecdótico, unha curiosidade que teño, está correndo por aí a especie de que o Partido Popular de Ourense ofreceulle a alcaldía a candidato do Bloque Nacionalista Galego. Ten noticias deste ofrecemento? Eu non teño unha noticia especial, tamén se fala de outras cidades, non deixa de ser curiosa esta cuestión, non? É dicir, o Partido Popular que se pasou a campaña electoral pedindo que non se votase o Bloque Nacionalista Galego, en fin, e que logo fai outro tipo de afirmacións que non é o momento igual de decir, pois que, en fin, por conservar ou pensando que efectivamente quere ter o poder nunha cidade, é capaz de ofrecérnoslo ao Bloque pero bueno, o Bloque Nacionalista Galego, como sabe, ten a suficiente firmeza, pois, en fin, como para saber que un engado desos, pois no, en fin, non deixa de ser pois unha floritura, no? No caso de Lugo tamén creo que hubo algún tipo de chamadas a portas, moitas cousas, pero non, tampouco ven moito ao caso en este momento pois andar con eso. En calquer caso, como vostede comprenderá, non hai posibilidade, claro. Non terán posibilidade ningunha de conseguir o obxectivo que pretenden. Seguindo no asunto das anécdotas, hoxe nas páxinas de La Voz de Galicia, na edición concreto de Vigo, se fala dunha declaración que fixo un concelleiro do Bloque Nacionalista Galego, non se especifica o nome, que dixo exactamente que foi moito aguantar co estilo dictatorial do alcalde. Era consciente dos problemas que había no Pacto de Vigo? Bueno, a ver, si o di un concelleiro e además no identificado, permítame que no opine sobre eso. Eu creo que os compañeiros e compañeras de Vigo, estou convencido que farán a reflexión serena, caída e buscando, desde logo,. Que a súa decisión serva para recuperar apoio para o Bloque Nacionalista Galego nesa cidade. Estou seguro de que eso vai a ser así. Que lle está dicindo a militancia de que ten que facer o Bloque para frenar esa perda de apoios que leva sufrindo dende hai un tempo xa? A ver, vostede enténdame que en términos xenéricos falar así de militancia non é a ver, non é como podemos abordar esta cuestión, porque hai afiliados que me dirán unha cousa e outra. Nós o que temos é que facer unha reflexión colectiva. Pero seguro que hai algunha idea forza que vostede está percibindo de cousas que se están facendo mal. Eu pódolle asegurar que teño xente que se dirixe a min basicamente, e eso xa que falo no persoal, pois apoiándome, dándome apoio e tirando e que tire pa diante, no? E outros seguro que ao mellor están pensando outra cousa, pero eso non é o problema. O problema que temos é, nós temos que reconocer que efectivamente temos que buscar a fórmula para mellorar a percepción social do Bloque Nacionalista Galego como alternativa. A eso temos que dedicar os nosos esforzos. Eu son dos que creo nos equipos, creo no colectivo, e a eso que temos que facelo colectivamente e acabar desembocando, como debe ser, nunha Asamblea Nacional que eu creo que será á altura do outono, e aí, pois, efectivamente, decidir bueno, o que a liña política, ideolóxica, todo o que se queira decir, porque unha Asamblea Nacional sempre decide o que quere o conxunto da afiliación. E a partir de aí, pois, efectivamente, traballar. Nos, volvo a decir, para min a preocupación, o decía antes e o digo agora, hai unhas eleccións municipais, por suposto, pero os problemas sociales e económicos que había o 22 siguen estando aquí o día 23, e nós estamos, eu desde logo estou no Bloque Nacionalista Galego, bien para defender as ideas, para defender as alternativas, para defender as vías que nós creemos necesarias para solventar os problemas da xente, porque eso é o que ten que ser a nosa preocupación. E outro, pois intentar facelo, pois efectivamente, o mellor posible, o máis afinadamente posible, en fin, debatamos todo o que teñamos que debatir para mellorar como facer as cousas, pero tendo como norte os problemas da xente, non os problemas do Bloque Nacionalista Galego, que esos eu estou seguro que a xente lles importa. Claro, bueno, pero comprenda que hai polo menos unha parte da cidadanía a que sí que nos importa o que poda suceder co Bloque Nacionalista Galego. Entón, falando dese horizonte da Asamblea Nacional da que fala para o próximo outono máis ou menos, co debate que está aberto no Bloque Nacionalista neste momento, se pode dicir que está nun dos momentos máis críticos da historia do Bloque por importante, digo? No, eu nunca creo que estemos nun momento crítico. Eu volvo a decir que eu creo que, digamos, as diversas correntes de pensamento que hai dentro do Bloque Nacionalista Galego deberían ser conciliables e conciliables sobre a base que estamos facendo. É dicir, cada un, en fin, cada un de nós poñer enriba da mesa solucións concretas, propostas concretas que poden abranguer a todo, desde o mensaxe concreto á línea política en xeral, pero concretas, no, digamos, en fin, filosofías, en fin, sin más, para darlle voltas a un problema, etcétera, etcétera, e a partir de aí, pois, efectivamente, poñerse a traballar. Eu creo que temos por diante unhas eleccións xerais e debemos ir aí xa con os problemas nosos, desde logo, solucionados, no sentido que sexa. Eu non predetermino como vai a ser a solución, porque eso lle corresponde á maioría. Eu farei todo o esforzo que poida facer, modestamente, pero todo o que poida facer, para que isto camiñe para reforzar o Bloque Nacionalista Galego. E eu cando me refería antes ao que me refería, sí, non é por quitarlle interés ou importancia, non, digo simplemente que o Bloque Nacionalista Galego como outro grupo político é un instrumento, non é un fin en sí mesmo, é un instrumento. E ese instrumento ten que servir, ser útil para esa sociedade que aí está, para esta Galicia que aí está, e que para nós, en fin, pasa por unha situación difícil e crítica desde o punto de vista económico, desde o punto de vista social, desde o punto de vista incluso da identidade como personas e como galegos, e para eso temos que servir. Entón eu o que propoño é buscar as solucións para servir, para ser útil e para atender os problemas que ten a xente. É o que quero dicir, non digo polo demais que non haya que facer, hai que facer todo o esforzo para ser útil, para mellorar as cousas. Bueno, abrimos a mesa, Xosé Luis. A ver, eu vou facer unha pregunta, primeiro, boas noites. Boas noites. Vou facer unha pregunta que ao mellor inclúe varias cousas, pero que me parece importante porque senón non se entendería. Vamos a ver, a xente tende a simplificar o panorama electoral e, por tanto, cando lle ofrecemos distintas alternativas, fai unha simplificación clara, neste caso, de esquerda a dereita. É dicir, pouca xente pensa, é certo que en concellos pequenos pode darse esta circunstancia, pero desta vez analizamos moito as cousas en función do que pasou nas ciudades e todas as ciudades estaban gobernando pra a xente en función de unha coalición. que estaba máis que suposta, é o Partido Popular. A segunda idea é que o Partido Popular insiste constantemente en que está moi mal o tema das coalicións e busca, dille aos electores que busquen a seguridade do partido único gobernando, non? E claro, aí é onde choca a idea que vostede acaba de falar e o acordo que acaban de tomar de non dar a perspectiva de unha política municipal global, senón que en cada sitio poidan ir de unha forma distinta e producirse tamén de tal maneira que determinado tipo de discursos poden afectar ao futuro da propia coalición. De feito, por exemplo, a forma en que se fixeron as coalicións en Lugo ou a forma en que se fixeron as coalicións en Coruña dan a entender que eso non acaba de estar nunca soldado de todo e que hai aí como unha certa inestabilidade nese punto, non? E, por tanto, ahora a última cousa. Estas eleccións tamén se fixeron moito en clave xeral. É dicir que hai unha idea de cambiar digamos a Zapatero por outra cousa. E vostedes tamén participaron nesa crítica a Zapatero e ahora comprenderán ou contemplarán que o electorado fuxeu en dirección contraria á que vostedes esperaban, porque saliron do lume cara á fogueira ou saliron de Zapatero cara ao PP. Eso parece que lles daría a vostedes en términos de plantexamento estratégico xeral unha enorme dificultad ou un fracaso de estrategia, non? Bueno, seguro que as preguntas, vostede ademais como é un analista cualificado político, serán difíciles de contestar todas xuntas, non? Bueno, o Partido Popular, para empezar, e esa é a miña opinión e a reitero, debería respetar, e vouno decir así, o que está marcado nas leis electorais, o que está marcado na propia, casi si me apura, na propia Constitución. O Partido Popular leva tempo con unha pois, en fin, con un mantra repetido a respecto de que ten que gobernar a lista máis votada porque es la que gana, bueno, que ten que conformar maiorías, pois son en este caso para soster un goberno municipal o maior número de concelleiros. Eso é aquí e toda Europa occidental, ¿no? E o Partido Popular, bueno, insiste neste mantra, por certo, menos cuando lle interesa facer coalicións, que entón as fai con quien sea. É dicir, porque aí sí que non se privan e non é o caso. Polo tanto, a mí me parece que tamén en este tipo de cuestións deberíamos contribuir todos a facer normal, democráticamente normal aquí, o que é normal en toda Europa. En Europa existen gobernos de coalicións, en Alemania, por poñer un caso, nadie se cuestiona que si un estado verde, si non sei quen, pois suman máis escanos, pois mire, aínda que, en fin, a CDU ni siquiera se lo cuestiona. Bueno, aquí seguimos con este tipo de cuestións interesadas. Bueno, en segundo lugar, a globalidade dos pactos. No, vamos a ver, no que non vai haber é un acordo, digamos, firmado, como en outras ocasións, no sentido de atar todos e cada un dos extremos dese acordo. Pero nós estamos dicindo que sí estamos por garantir as investiduras, sí estamos por dar estabilidade a esos gobernos e a cousa que diferencia a situación actual, porque, a ver, tamén volvo a decir, o propio Partido Socialista sí o estuvo dicindo durante moito tempo, pero porque é normal e porque a situación que hai é outra, bueno, é entrar ou non nun goberno, non? Eu, por referirme á experiencia de Pontevedra, que aquí vivo, bueno, pois na primeira legislatura, donde o Bloque Nacionalista Galego tivo a alcaldía, o PSOE non entrou en ese goberno, bueno, pois xa está, non entrou e toda a legislatura, e non pasou, que eu saiba, especialmente nada. Polo tanto, non é non ter un acordo, digamos, global, non é ir a la irresponsabilidade política, vamos, eu aí, bueno, máis alá de que, como vostede sabe, pois habrá algún lugar, que eso xa sabemos que pasará, seguramente, porque temos a experiencia anterior, donde, bueno, pode haber calquer solución, pero xa sabe vostede en algún ámbito local que eso a veces pasa. E pola última, no, vamos a ver, nós temos unha posición a respecto da política económica, radicalmente diferente da que está plantexando o goberno socialista. Claro, sería tremendo que nós non expresáramos esa discrepancia, que por certo xa sei que logo se vincula al tema municipal, inda que teña planos a veces bastante diferentes, como vostede sabe. Pero vamos a ver, nós temos, dende logo, unha. Opinión, unha alternativa donde nós sí creemos que hai que cambiar unha política no sentido que hai que facer, dito resumidamente, política para as persoas e non para os banqueiros. É dicir, a nós nos preocupa a solvencia das persoas e non a de botín, que é o que se está facendo en este momento. Por lo tanto, non nos parece que eso hai que cambialo, pero vamos, e o decimos, e evidentemente o decimos ao PSOE no que fai referencia ao goberno de Madrid, porque toma as decisións que toma, como llo decimos ao Partido Popular aquí, porque o goberno do señor Feijóo, frente á crise económica ao paro, bueno, xa non vou a falar aquilo de resolver la crise en 45 días, ¿no? Como única solución que lle deu aos galegos e galegas foi dicir que el non pode facer nada, que con el a crise económica non vai, e nunha situación, ademais de aumento de paro en este país, que nos últimos meses veremos os datos que veñan, pero de aumentar o paro máis que na media do Estado e con outros dous aspectos, se sigue emigrando e se perde poboación. Bueno, nós tamén criticamos, como criticamos, pois a política orzamentaria tamén do Partido Popular aquí, que ten no toda a responsabilidade, porque nós non vamos a caer en esa tentación, pero ten a parte que lle corresponde estando en un goberno autónomo. Por certo, porque si non está para resolver ningún problema en este nivel, a pregunta será entón para que está gobernando, claro. Domingos. Sí, hai boas noites antes boas de nada. Noites, que tal? Hai 4 anos fíxose un acordo máis formal, digamos, non, para garantir a investidura, creo recordar que eran 60 e pico de concellos, non? Esta vez limitamos o número a 35, pero vostede está realmente en disposición de decir que neses 35 concellos vai haber un apoio mutuo aos candidatos do PSOE e do BNG, porque da outra vez hubo 4 casos, creo recordar, non? Corcubión, Muros, non sei se Pontecesures e Porto do Son, donde non, bueno, donde no. donde ese acordo sido no, deu entendo chispazos, perfectamente o que me di. Eu estou en disposición xunto coa dirección do Bloque Nacionalista Galego, desde logo, de facer camiñar as cousas en esa dirección. En esa dirección. E supoño que o Partido Socialista, porque falamos de outro grupo político, tamén estará facendo o posible e imposible ou traballando nesa dirección. E eu creo que eso vai a ser así. Claro, eu volvo a decir, que poda pasar algún caso en algún lado. Bueno, eu creo que eso non podemos elevar a anécdota a categoría, ¿no? A mí me parece que eso pues, pode pasar, non digo que vaya a pasar, pero a veces vostede sabe, e eso digo, e yo explico tamén á xente que nos está vendo, que a veces, bueno, en algunha localidad poden, e o digo así, poden máis a veces os problemas de tipo personal, claro, etcétera, que xa a propia política. Bueno, nós trataremos, e desde logo creo que vai a ser así, de que, bueno, que no prime, verdad, o personal sobre o político. Pero claro, efectivamente, a mí se me dice que en algún lugar yo podo garantizar en este momento, non, pero sei o que estou dicindo, ese non é exactamente o que lle estou dicindo ahora. Pero vamos, eu creo que, bueno, que eu espero que sean todos os lados, eh? Pero bueno, tampouco volvo a decir, e eso vai a ser o xeral. E pois, home, si salta algunha cousa por algún lado, pois eso xa. Como calificaría o estado de ánimo do Bloque Nacionalista Galego como organización neste momento? Pois, vamos a ver, eu creo que é razonable. Eu, o meu é espéndido, teño que decir, que lle vou a facer. Íballe preguntar precisamente por estado de ánimo do portavoz nacional tamén. Teño algo que canto máis dificultades teño, menos me boto pa atrás, eh? Quero dicir que eso é unha das cousas, ni pa coller impulso, é unha das cousas, é unha, en fin, é un problema no, é unha característica persoal, no? Quere decir que eu cando hai un problema non choro, non me laio, non miro pa atrás, non me convirto en estatua de sal, no mirando, en fin, o que quedou atrás, sino que busco como solucionalo, como avanzar, como reflexionar. Polo tanto, eu espero que comigo estén moitos afiliados e afiliadas do Bloque Nacionalista Galego, porque os problemas, pois, en fin, estar na caer na melancolía porque hai problemas ou estarlle dando voltas ten pouca utilidade, simplemente sirven pa analizar o que pasou, discutir como avanzar, tomar decisións e facelo, no? E o demais, eu en ese espírito estou, espero que os demais estén comigo tamén, porque volvo a decir, o que importa é que haxa un bloque nacionalista galego en este país capaz de ser alternativa frente a unha situación que eu xa sei, cada un o caracterizará como queira, pero para min moi negativa para a inmensa maioría desta sociedade, non? Que foi o que máis lle doeu desde o punto de vista político do que sucedeu o 22 de maio? No, doerme absolutamente nada. Eu volvo a decir que a mí, como a calquera persona, pois nos gustaría ter pois, en fin, un moito mellor resultado electoral, que nos tiveran apoiado moitísima máis xente, pero en calquer caso eu agradezo profundamente as máis de 261.000 personas que nos deron apoio. Que nos lo teñan dado. Eu, dende logo, tratarei do que mi depende, eu creo que o conxunto do bloque tamén, facer honor ao que prometimos na campaña electoral e que eso sirva, desde logo, para traballar na medida das posibilidades dos concellos contra o paro, en defensa da igualdade, en defensa da cultura e idioma deste país, etc. Facer honor ao que se dixo. E a partir de aí, tamén, pois, francamente, hai que agradecerlle a todos os afiliados e afiliadas, a xente que deu paso, en este caso, a máis moita xente nova, paso a entrar por primeira vez nas candidaturas do BNG, que o teñan feito, no? E, polo tanto, eso é o que hai que agradecer, e a partir de aí poñámonos a traballar, porque efectivamente de nós o que se espera é que estemos á altura das circunstancias. Eu decía antes da campaña e o volvo a manter ahora. Probablemente outra vez, cando volva a haber problemas, si alguén vai estar defendendo esos problemas será outra vez o Bloque Nacionalista Galego. Probablemente non haya ninguén máis, non? Bueno, con estas palabras de Guillerme Vázquez quedámonos. Moitísima sorte, que se resolvan ben os retos que teñen por diante nestes meses. Pois moitísimas gracias a todos vostedes. Moi boa noite, nada, vamos uns minutiños a publicidade e regresamos aquí xa ca mesa de actualidade. Sobre las 10 de la noche seguimos en directo en Vía V. Despedíamos a Guillerme Vázquez, portavoz nacional del Bloque Nacionalista Galego, y completamos la mesa de esta noche con Marta Fernández. Muy buenas noches. Hola, ¿qué tal? Y con Francisco Espiñeira. Muy Hola, buenas noches. Bueno, yo no sé qué valoración podemos hacer de lo que acabamos de escuchar. Empezamos por ti, Domingos. Sí, bueno, eu vamos a ver, vin a un Guillerme Vázquez un pouco máis tenso do habitual, non? Posiblemente despois de todo este proceso de eleccións e en fin, quero dicir, eu creo que hai un par de cuestións claves que ao mellor non, quizás por falta de tempo non pudemos plantexarlle, non? E a min gustaría saberme se realmente se disiparon esas fantasmas, non, da escisión dentro do bloque, o sea, é dicir, que dende este Consello Nacional que se crea unha comisión para que todos falemos un pouquiño nesa comisión, ademais aberta a todos, a quen queira, non? É dicir, pois si eso realmente sirve para evitar ese risco que había, non, antes das eleccións, ou si dentro de uns meses volverá ese ruido outra vez como trasfondo, non? É dicir, eu creo que ese digamos o grande incógnita que sigue o gran desafío que ten agora mesmo o BNG, non? Si desto vai a facer unha lectura en positivo, si vai a poder pechar algunhas feridas que si había ou se van a seguir todos xuntos ou non. Bueno, de momento, polo visto no Consello, a vontade inicial parece ser a de tratar de chegar a un consenso, non, Xosé Luis? Bueno, vamos a ver, eu que estuve nun partido político e traballei moito neso, síntome sempre moi solidario coas declaracións que fan os políticos nos momentos clave, porque casi sempre teñen problemas contradictorios ou solucións contradictorias, non? Arreglan unha cousa, estropean outras, e arreglan a que estropean, estropean a que está arreglada. Eu creo que isto non é un problema que se lle plantexe ahora por primeira vez ao BNG, nin que se lle plantexe a Guillerme por primeira vez. A idea de que a construción dun partido que eles pretenden que sea capaz de establecer alternativas ou de encabezar alternativas, que sería un pouco o segundo escalón, contradícese en determinados momentos coas estrategias electorales. E, por tanto, dá a sensación de que están nun auténtico impeitizo do que non son capaces de salir. Fan as cousas para que vayan dunha maneira, van xustamente ao revés, ou eso que en certa medida eu lle plantexaba. Vos ides contra o discurso do PSOE, en vez de salir o voso salo o do PP beneficiado desa situación. E iso non ten fácil arranxo. Eu o que quero dicir é que non creo que a situación do bloque sea neste momento distinta do que foi en outros momentos, salvo o momento do esplendor, creo recordar, da cuarta legislatura, non sei se era a cuarta ou a quinta, pero cando se produceu o sorpaso. O sorpaso, Eu sí. creo que ese é o único momento dulce que ten o bloque, que dura, por certo, ben pouco, porque ni siquiera esa legislatura. A consigue completar pacíficamente, e eu creo que o resto estamos con problemas moi vellos que sería, de unha maneira, desde o meu punto de vista, bastante injusto achacarllos a unha dirección, a un momento ou a un líder, non? Marta. Sí, a mí me dou a impresión de que estaba bastante afectado polos resultados das municipais, non? Pero independientemente de eso, tamén percibín que estaba pois enfadado, espero que non sexa co electorado, pois co resultado que tivo concretamente o Bloque Nacionalista Galego en todos os concellos. E logo, pois loxicamente, o acaban de comentar, non só os resultados que obtivo o Bloque Nacionalista Galego, senón tamén a situación que ten actualmente o Bloque Nacionalista Galego e o debate que teñen encima da mesa, porque loxicamente todo o mundo neste momento está falando da situación do Bloque e de que son pois os grandes perdedores desas coalicións, deses bipartitos nos concellos. No caso no que non eran forza mayoritaria, porque no caso de Pontevedra foi efectivamente, no caso de Pontevedra é un caso distinto, pero si é certo que o Bloque neste momento e todas as súas sensibilidades están reflexionando a ver que é o que fan, cal é o seu papel, non, neses gobernos municipais bipartitos, porque eu penso que están facendo as contas e as contas non lles sai, porque o Bloque Nacionalista Galego non sacou rendabilidade electoral deses pactos nos que gobernaron durante 4 anos en coalición co Partido Socialista. Entón, con toda esa situación, eu si notei pois un certo enfado, unha certa decepción, non, de despois destas eleccións municipais. Yo, por ir muy rápido por partes, para mí el titular es sostenella y no emendalla, porque ellos nunca cometen ningún error, el Bloque siempre está en lo cierto y los que se equivocan son los ciudadanos. Lo dijo literalmente el candidato del Bloque en La Coruña la misma noche electoral, que le parecía inaceptable y que era una malísima decisión para La Coruña que el PP, por ejemplo, hubiera sacado mayoría absoluta a la ciudad. Es el primer titular. En lo que decía Domingo, si el acuerdo de esta comisión serviría para espantar el riesgo de la escisión. Yo, por lo que yo oigo entre los amigos que tengo en el bloque, en determinadas corrientes, todo el mundo da por hecho que ese riesgo sigue latente y hay quien le pone fecha, que es incluso antes de fin de año, ¿no? Yo, una máxima que aprendí de los mayores que se dedican a la política es que cuando quieres que algo no funcione o que se enquiste, lo mejor que puedes hacer es nombrar una comisión y si puede ser con un par de subcomisiones. Pero el objetivo que es la Asamblea Nacional, en la que se supone que sí que se puede... Pero el objetivo es si realmente va a prosperar la iniciativa de Beiras de que sea abierta y cualquier militante pueda ir, como fue toda la vida al bloque, y todo el mundo tenga el mismo derecho a voto, o si finalmente el aparato, con la complicidad del, digamos, el ahora bien llevado Aymerich de Mais Galiza, va a conseguir imponer el sistema de delegados, que yo creo que es... É que o problema, Fran, se me disculpas un momento, xa non é tanto que a asamblea sexa aberta ou sexa por delegados, que va a salir de aí, sí. O problema é que o BNG, eu coincido eso, tuvo un momento de apoxeo na quinta legislatura cando chegou a dar o sorpaso, pero eu creo que o momento dulce do BNG foi moito máis amplo. O momento dulce do BNG foi mentras subeu. Sí, claro. É dicir, claro, bueno, a partir, pero eu creo que claro, o BNG dende hai unha década para cá está baixando, e eu creo que ese é o que é novo, non? E eso non está tendo a análise interna sí, que requeriría esa situación, non? E eu creo que despois tamén coincide outra circunstancia, non? Cal é o modelo municipal exactamente do BNG? É dicir, eu recordo cando empezábamos a escribir cousas así de políticas, nos anos 80, o BNG tiña un modelo municipal que era Fene. Nos anos 90 sempre empezou a emerxer a Allariz, non? Como gran canteira de dirixentes nacionalistas e todo claro eso. Que Pontevedra. Claro, Ahora, claro. Eu quero pensar que é Pontevedra. Quero pensar que é Pontevedra, pero realmente que non é tan distinto, non sei, eu non me acordo de Fene, pero non é tan distinto de Allariz, é dicir, é un pouco sí, un plantexamento, é a cidade máis grande, na intervención urbana, etcétera, pero o modelo é pero este modelo realmente é unha carta de presentación que está presentando o BNG para concurrir en outros sitios e ir Es que no realmente a por maiorías de goberno. Pero pide realmente a sociedade galega que o BNG é unha forza que aspira a crear maiorías de goberno para facer modelos deste el tipo. problema que es que el BNG solo puede pactar, porque ellos mismos han marcado esa limitación, con uno de los dos partidos grandes que no, hay otro que no puede pactar con ninguno, que es el PP. Claro, bueno, el PP le quedan los independientes, que generalmente suelen ser casi todos extinguidos con los suyos, ¿no? Pero quiero decir que el BNG se está marcando su propio límite al solo poder pactar con una de las dos fuerzas, para poder ser un partido bisagra y convertirte en alternativa de poder y demostrar que tú tienes un modelo propio, pues tienes que tener esa libertad de poder jugar con esas dos barajas, ¿no? No decir ya que pase lo que pase, tú solo vas a jugar con una baraja. Y en ese sentido, cuando hay una época de crisis económica, y insisto que a lo mejor los que tienen un poco más de experiencia que yo, pues pueden llevarme la contraria con más razón, lo que se produce generalmente es una polarización de voto entre el más vale conocido que lo bueno por conocer, y es lo que ha pasado en estas elecciones. PP y PSOE, pues cada uno ha intentado polarizar, uno el voto a la derecha y el voto del cabreo y el otro el voto de la izquierda, y al final pues cuando ha tenido que haber un voto de rebote, digamos, de los cabreados de la izquierda que no podían elegir lo que su primera opción, a donde ha ido a parar ese voto, en Galicia como en el resto de España, ha sido en Izquierda Unida, y así nos hemos encontrado con Izquierda Unida por primera vez en el Ayuntamiento de La Coruña, por primera vez en 30 años, rozando entrar en el Ayuntamiento de Vigo, creo que fueron 400 y pico votos que se quedaron en la puerta, y en muchos Bueno, en esas elecciones hubo una peculiaridad, que hubo mucho trasvase de voto del Partido Socialista al Partido Popular de una forma llamativa con respecto a otras elecciones. No solamente el Bloque Nacionalista Galego está inmerso en un proceso de reflexión para analizar lo que sucedió. Nada más, si me deja, solo de penalti, que en el tema este que están, lo único bueno que ha tenido la comisión esta que se han inventado para disimular que se llevan mal, es que por lo menos nadie se acuerda de pedir dimisiones en el bloque. Es decir, cualquier partido que pierde, todo el mundo está al día siguiente con los navajazos a ver quién se va el primero para hacer sitio a los que vienen detrás, ¿no? Y en el bloque, yo curiosamente tengo que decir que me sorprende que han pasado 10 días y todavía la palabra dimisión no la hemos Pues hablando precisamente de dimisiones, si no me equivoco, fue una de las cuestiones que se puso ayer encima de la mesa en la ejecutiva local de la agrupación socialista de A Coruña, una ciudad que, como saben, perdió el Partido Socialista por primera vez en democracia, gobernará con mayoría absoluta el Partido Popular. Una reunión dura, nos dará los detalles Francisco Espiñeira después de ver este vídeo. El PSOE de A Coruña no pasa por sus mejores momentos después de que el 22 de mayo perdiera la alcaldía tras 28 años de mandato. La derrota sigue dividiendo a la formación que ayer, y tras 3 largas horas de debate, designó a Mar Barcón como la nueva líder local. A no ser que los concejales electos decidan lo contrario, será la portavoz del partido en la oposición. Un cargo que algunos interpretan como la antesala de su paso a la Secretaría General coruñesa, de momento en manos de Javier Losada, y su posterior candidatura a la alcaldía. Pero para eso todavía queda mucho y Mar Barcón tendrá que hacerle frente primero a los críticos con su nombramiento. Por un lado, el sector de la ejecutiva local, que pide la dimisión en bloque de la misma ante la hecatombe electoral, y por otro, el grupo que apoya a uno de sus principales oponentes, Salvador Fernández Moreda. A pesar de las voces que piden su renuncia por los malos resultados cosechados en A Coruña, donde se ha perdido también la Diputación, el secretario provincial de los socialistas no tiene pensado marcharse. Una postura que también respalda el líder de los socialistas gallegos. Pachi Vázquez dice que es por responsabilidad, por lo que no se puede dar la imagen de desbandada tras la derrota. Bueno, por cierto, en esa crónica que confirmabas tú, Fran, deslizabais la posibilidad de que las elecciones se adelanten a octubre, las generales, me refiero. Eso fue una de las hipótesis que se barajó ayer en el pleno, en la comisión ejecutiva que se reunió del Partido Socialista, formada por 30 miembros, donde uno de los argumentos que se daba para posponer el proceso de renovación orgánica, que una parte pequeña, pero una parte de los asistentes a la reunión exigían ayer, uno de los argumentos que dio tanto el secretario de organización como Javier Losada, como Carmen Marón, que son los dos representantes de Madrid que tiene la agrupación socialista coruñesa, fue que se estaba trabajando en un calendario que hablaba de que podía haber elecciones anticipadas bien a finales de octubre, bien a principios de noviembre, ¿no? Entonces, que eso precipitaría todo el proceso de renovación orgánico, tanto porque ellos dos pues no parece que estén en condiciones de retener ni el puesto en el Congreso ni el puesto en el Senado, especialmente en el caso de Carmen Marón, y en ese sentido barajaban esa posibilidad, ¿no? También se está anunciando la visita de Alfredo Pérez Rubalcaba en ese proceso de primarias que ha iniciado, sí, ¿no? De eso que ha dicho Alfredo Pérez Rubalcaba, que tiene miles de dedazos, debe ser que le falta alguno todavía, ¿no? Porque viene aquí a ver si todavía alguien más le señala con el dedo, porque creo que hay dudas de quién va a ser. Creo que todavía hay alguien en España que no se ha enterado. Y en ese sentido quieren hacer coincidir la visita de Rubalcaba con la asamblea extraordinaria que piden la militancia para poder juzgar el papel de los directivos de la agrupación socialista coruñesa e intentar mitigar un poco el enorme cabreo que Se puede cuantificar en decenas y decenas de personas. Lo que pasa es que el problema que hay siempre en todo el aparataje orgánico es quién da la cara, ¿no? Y más en una organización como la Agrupación Socialista Coruñesa, que tiene unos 600 afiliados, aproximadamente 650 creo que son más o menos, con lo cual el equilibrio de poder con que bailen dos o tres familias puede verse alterado muy fácilmente. Bueno, los resultados en La Coruña son probablemente uno de los símbolos de los resultados electorales del 22M, de los malos resultados para el Partido Socialista. No olvidemos que no solamente han perdido la alcaldía de A Coruña, sino también la de Ferrol y la de Santiago, además de la Diputación de A Coruña. Xosé Luis, yo no sé a qué análisis hay que hacer de por qué les ha ido tan mal al Partido Socialista en concreto en la provincia de A Coruña. Bueno, foille mal porque coincidiron casi todos los tempestades A tormenta de perfecta, distintas, efectivamente, como se chama esto, a tormenta perfecta ou como era aquela outra cosa, unhas cicloxénesis explosiva. En palabras de Leire Pajín sería una alineación interplanetaria. Bueno, pues exactamente, pero al revés, una alineación interplanetaria negativa, ¿no? Entre outras cousas hai unha, e é que o Partido Socialista leva 28 anos de presencia dominante na cidade da Coruña. E, por tanto, había un desgaste enorme, por decirlo de alguma maneira, un aburrimento dos liderazgos. E, por tanto, perdidos eses liderazgos, perdida ese enganche co poder, é normal que a xente empece a pedir a revisión de todo eso. Non é o mismo o que se presentou a unha elección e perdeu e ten 35 anos que o que se presentou a sete eleccións e pérdeas con cerca de 60. E iso é obvio que suxire a necesidade de cambios que hai que facer. E eu creo que todo isto sería razonable se os partidos tuveran bueno, aparte de eso das cousas que coinciden, pois coincide obviamente o mal momento do PSOE en todas partes e todo eso. Se os partidos tuveran un tempo para dixerir este resultado. O problema é que nesta elección concreta, e máis especificamente o PSOE, non ten tempo para dixerir o resultado. E, por tanto, plantexamentos que en outras circunstancias son relativamente fáciles, bueno, pois xa convocaremos unha reunión, xa faremos isto, xa faremos Ahora aquelo. hai presa, ¿no? Ahora hai presa por cerrar es todos os conflictos. Que a militancia está impaciente por resolver este conflicto. Pero sí, es que además hay otro problema a mayores que sí, pero desde fuera de La Coruña no se percibe a lo mejor con la misma nitidez, pero es que se ha trasladado a La Coruña el conflicto interno que hay dentro del Partido Socialista, algo que Domingos nos da cuenta de ello casi semana sí semana también, que es el problema que hay entre Pachi Vázquez y, digamos, el sector urbanita del Partido Socialista. Entonces, ese modelo se ha trasladado a La Coruña con el enfrentamiento abierto y se podría decir que casi público a muerte de entre sí. Salvador Fernández Moreda como representante, digamos, del pachismo universal y Mar Barcón sí. como ariete contra expuesto en el Twitter, por ejemplo, ¿no? En el Twitter, sí, pero en el Facebook. Eu que quería decir simplemente é que todo eso tería un fío normal se puderamos decir, bueno, pues ahora ven o congreso de tal, o congreso de cual, e temos unhas eleccións razonablemente e ímolas afrontar. O problema é que neste momento o Partido Socialista ou cerra rápido este conflicto, ou non o cerra, ou aplaza este conflicto rápido e, por tanto, cerra os análisis personales de ahora e prepara as eleccións xerales, ou ten un risco enormemente grave de para esas eleccións. Pero cuanto más aplace, por tanto, perdón, pues, sí. cuanto más aplace el debate este, más grande va a ser el palo, porque lo que auguran los resultados electorales en unas generales, estamos hablando de un escenario todavía mucho más reducido de influencia y de, o sea, más, yo creo que más cabreo va a haber en la militancia, ¿no? Yo creo que ganar tiempo en este caso no es la mejor solución posible para garantizar el equilibrio del ecosistema claro, pero esa socialista. falta de tempo que apunta Xosé Luis sí que é certa, non hai moito tempo para discutir cara onde teñen que ir, cando non? estás falando, por exemplo, de un posible adianto electoral. Claro. No, yo no, si as eleccións, si, me da igual. Efectivamente, que si as eleccións son en Un octubre posible adianto electoral que máis dá que sea en outubro que claro, que sea en marzo. Una persona que están encima. Está claro. A volta do brao estamos en eleccións e, por tanto, non dá tempo a facer nada. Ah, ahora no estamos en elecciones. Esta es la semana que toca sin elecciones cada 4 años. Vamos a ver, ahora aínda estamos máis dominados. Están en la digestión ahora. Estamos máis dominados por un suceso inmediatamente pasado. Hai que facer as coalicións, hai que nombrar os alcaldes e tal. E despois ven un tempo que, aínda que cada vez é máis intenso, que é o do brao, en certa medida dispersa un pouco a actualidade política. Pero tan pronto se asome septiembre, estamos facendo as listas. E, por tanto, non dá tempo a nada con, si, en ningunha hipótesis. Ahora, si el problema es ese. Sí. A ver, Domingos. Vamos a ver, eu penso que sí queren pechar isto rapidísimo, todo o que pasou, pero pechalo no sentido contrario a como se ten que pechar. Aplazado. É dicir, deixalo todo aplazado, non? Pero deixalo todo aplazado estamos falando no mellor dos casos de pois posiblemente ano e medio. É dicir, aquí non hai procesos orgánicos, non hai renovacións, non hai relevos hasta que pasen as xerais, que. Poderían ser en outono, pero tamén poderían ser en marzo. Hasta que pasen as xerais, te metes nun congreso do Partido Socialista en xulio e logo te vas ao mellor ao verán ou a setembro, outubro, aos procesos provinciales, rexionais. Pero eu creo que aí decimos unha cousa falsa. Vamos a ver, non hai relevo nos catro que van dirixir a campaña electoral. Rubalcaba, Blanco... Ah, pero Rubalcaba depende das primarias, non? Bien, pero o resto está sendo barrido por ese tsunami. Claro. Eu creo que é dicir, non queda nada. Eu creo que no. Eu creo que aquí hai moitos dirixentes socialistas e ademais nunha operación moi concertada de ninguén pode soltar isto porque senón van todos detrás. Hubo la é dicir, consigna, de hecho. O mismo tsunami que houbo electoral pode haber, A ver, Marta. no A mí sentido gustaríame da falar non só do caso de Coruña, porque, bueno, algo terá que ver o candidato do Partido Popular, Carlos Negreira, para ter ganado as eleccións como as gañou aquí en Coruña. Pero gustaríame falar da actitude dos candidatos, dos concelleiros do PSOE en xeral, non en toda Galicia. Porque efectivamente houbo unha directriz interna do propio Partido Socialista de Pachi Vázquez dicindo parade todos que o Partido Socialista vai a quedar sin dirixentes, vai a quedar sin candidatos, vai a quedar sin concelleiros, porque en 48 horas entre Pontevedra, entre Coruña, entre Ferrol, aquí non quedaba ninguén. Había bueno, que Ferrol tirar no tienen prisa, en Ferrol había que están tirar prácticamente dos suplentes. Entón, eu penso que esa tampouco é unha boa imaxe para o Partido Socialista, porque unha cousa é pechar un problema en falso, que neste momento eu penso que as présas ao único que leva é a pechar as brechas en falso, senón que a imaxe que lle estás dando á cidadanía, porque hai moita xente que vota ao Partido Socialista, é certo que o Partido Popular arrasou, pero hai votantes do Partido Socialista que neste momento non entenden, porque falaba deste desgaste, que o Partido Socialista leva 28 anos gobernando aquí na cidade da Coruña, pero que hai candidatos do Partido Socialista que se presentaron por primeira vez nestas eleccións e ás 24 horas, despois de saber os resultados, decían que tamén iban a dimitir. Entón, a min tampouco me parece responsable. Si é certo que determinados candidatos, determinados dirixentes socialistas, neste caso, porque é do que estamos falando, unha vez que se saben os resultados, loxicamente teñen que dar un paso adiante e decir, estou a disposición do partido, penso que teño que presentar o meu cargo, poñelo a disposición, pero non pode ser que en 48 horas unha desbandada de candidatos e de concelleiros presentando as dimisións, pero que a mensaxe, a min, sinceramente, a mensaxe si fora votante socialista, pareceríame un pouco tomadura A mensaxe de que están pelo. dando algúns non é precisamente poño o meu cargo a disposición, é dicir, cando un partido perde unhas eleccións, e en Coruña pasou moitas veces, é que os que fixeron a renovación no Partido Popular non foi Lendoiro, non foi Erias, non foi Corcova, é dicir, Ya, hai pero que ninguno, en eso tiene razón Marta, ninguno se fue antes de acabar su periodo. Bueno, se fue Corcova porque se escindió del PP. É que non toman nin posesión pero da no, acta de pero yo en eso concelleiros. pero tampoco tienes tu razón, porque el propio candidato del PP anunció antes de las elecciones que si no ganaba él también dimitiría y se iría. Sí, Bueno, vamos pero a ver, tamén hai cando outros o Partido candidatos Popular, que cando o Partido decían Popular veño para quedarme, perdeu non a Xunta quedaron. de Galicia, non sei canto tempo votou Fraga no Parlamento, pero ti estabas Un ano alí, e pouco, Marta. me parece. Sí. Eu penso que menos dun, bueno, Non no Parlamento chegou a- ocupando Onte falábamos o escano deso un ano, con Pita que dicía un dirixindo ano, o partido, penso sí. que seis meses, non? Entón, quero bueno, dicir, pero eso era unha circunstancia personal pero estamos distinta. falando, aquí pero estamos cando Mariano perdeu as eleccións, que as iba a ganar e as perdeu, e despois Sí, aí. ibas volver a ganar e volveunas Sí. a perder, pois está aí. Pero aquí estamos aquí porque estamos agora quen falando- está dando, quen está creando o consello este de que hai que Hai que aguantar. asumir no, digo, o outro, o que hai que asumir responsabilidades, o ético é marcharse e tal, é xustamente o bloque de pensamento que se expresa a través da dereita periodística, non? E por tanto, os faría moi mal o PSOE se lle fixera caso a eso. E eu coincido moito con Marta. Vamos a ver, que as responsabilidades que hai que asumir sobre unhas eleccións hai que as asumir con un orden. Sempre poño un Ah, que exemplo... la militancia no tiene derecho a opinar. No, sí, pero eu sempre lle poño un exemplo aos meus alumnos. O primeiro gran libro de estrategia militar é como retirarse, a Navas, Unha retirada a tempos, unha a retirada dos 2000. As retiradas hai que facer ordenadamente, porque se non se fan ordenadamente, a catástrofe é absoluta. De tal maneira que un exército que se retira ben precisa un xeneral tan grande como un exército que avanza ben, que avanza ben. E eu creo que esta cuestión ahora mismo de decir, hombre, no tiremos todo en 2 meses y vayamos a las elecciones Xosé en un Luis, conflicto eu entendo generalizado, perfectamente ¿no? o que dis, pero o escenario que temos na Coruña é unha persoa que vai a ser posiblemente portavoz municipal e unha persoa dimitida fora de aquí. Que vai a ser secretario local, Es que posiblemente precisamente nun escenario ordinario durante un ano e medio. Sí. Eso sería como si Touriño, cando saíu da Xunta, xeral, en vez claro de cambiar a Secretaría Xeral do partido, que se cambiou nunha semana de que saíu de Montepío, cambiouse a Secretaría Xeral do partido. Pois é como si seguira pois Pachi Vázquez de presidente do grupo parlamentario e Touriño de secretario xeral do partido puede ser incluso una pois durante Bueno, permitídeme que non eso nos detengamos máis é completamente inviable para facer política de oposición. Hai un asunto que tiene que ver también con el Partido Socialista, con este marasmo que se está viviendo como consecuencia de los resultados del 22 de mayo y que tiene también que ver con esa convocatoria de primarias a las que ya nos hemos referido y esa candidatura de Alfredo Pérez Rubalcaba. Hoy no ha hablado Rubalcaba, pero sí lo ha hecho Soraya Sáenz de Santamaría y José Antonio Alonso, y lo han hecho refiriéndose a la dimitida, por decirlo de alguna manera, Karma Chacón. Le preguntaban sobre la ley de igualdad de trato, pero la portavoz del PP en el Congreso ha aprovechado para sacar el tema de Rubalcaba y las primarias. Aconsejó el PSOE aplicar esta ley a su vicepresidente para que evite tratar a ciertas mujeres como niñas y solo dejarlas jugar un rato. Estas palabras de Soraya Sáenz de Santamaría no pasaron desapercibidas para José Antonio Alonso. Ni Rubalcaba es machista, para nada, ni Carmen Chacón entraría o se dejaría manejar desde ese punto de vista para nada. Y tachó la acusación de infamia. Yo creo que esto viene porque, en fin, el PP en materia de igualdad no hace nada y trata de sembrar la sombra de la sospecha sobre comportamientos de miembros del gobierno destacados que en todo caso constituyen objetivamente infamias que un político de primer nivel no se puede permitir. La sucesión de Zapatero también ha sido asunto de debate. El PP asegura que no está preocupado por el tema. Tanto me da como me da lo mismo. Mientras que Alonso niega las tensiones internas. El Partido Socialista no tiene ningún tipo de crisis. Sin embargo, ha admitido que la estabilidad es algo que se logra día a día. Bueno, escuchamos a Soraya Sáenz de Santamaría, que por cierto hoy confirmó que espera un hijo para el mes de diciembre. Se refería la portavoz del PP en el Congreso a esa actitud machista de Rubalcaba, en el sentido de dejar jugar un poquito a Karma Chacón hasta que en un momento determinado le retiró el juguete. Yo no sé si... Es maravilloso cómo de repente toda la derecha se enamoró de Karma Chacón. Es que es impresionante, ¿no? Es que ese tono de manden firmes. Sí, eso de capitán mande firmes, no. Pero bueno, que no es para tanto, cosa... Es decir, que yo creo que Carmen Chacón tiene todas las posibilidades de competir, ou tenía todas as posibilidades de competir. Por certo, quédanlle moitas, porque é unha señora moi nova e que está ben instalada nas estruturas do partido. Por certo, non se instalou pelexando contra Zapatero, senón apoiándose en Zapatero igual cos demais, porque aquí parece que es que vienen los zapateristas contra los no zapateristas. No. E por tanto, hombre, que la derecha eu creo que ten que se enamorar menos e menos repentinamente e deixar que os partidos, porque os partidos fan o seu traballo internamente e non se pode, o partido é un elemento contradictorio, é un elemento unha organización contradictoria, porque nunha perspectiva é un mecanismo de participación e por tanto ten unha estrutura esencialmente democrática, ou debe a de ter. E noutro partido é unha organización electoral de ocupación de territorio e por tanto ten que estar mandada. Bueno, equilibrar esas dúas cousas, o Partido Popular equilibra claramente sobre o orden do mando. El diputado, el sucesor se nombra así, las candidaturas se nombran así, e nunca hai un conflito interno. E o Partido Socialista, eu creo que un tanto acomplexado por certas cousas, montouse unha estrutura moi complicada de eleccións primarias, as asambleas con moita frecuencia rebélanse contra as directrices das executivas, está constantemente abrindo conflitos sucesivos. Iso ten ventaxas e ten inconvenientes. Pero en todo caso, cando chega un momento en que temos unhas eleccións a punto de convocarse, é absolutamente normal que o Partido Socialista tome decisións de cierre, de o que lle chamaban filas, os medievales de cerrar, no? É dicir, en todas esas cosas ya las resolveremos después. Eu paréceme moi ben que o Partido Popular se teña enamorado tanto da señora Chacón, pero no es para tanto. Yo no sé si estás de acuerdo con esa, Home, esa insinuación por parte de Soraya de Santa María de que Rubalcaba ha tenido un comportamiento machista o que ha jugado con Karma Chacón. A ver, para empezar, gustaríame decir que agora polo que se acaba de escoitar que é o Partido Popular o culpable da crise interna do Partido Socialista. No, penso que non no, se pode eu chegar non digo tampouco eso, claro. a esos extremos. Vamos, No, eu o non Partido digo eso, Socialista ten en este momento unha crise interna aberta. Polos posibles candidatos, ahora xa non é posible candidata a señora Chacón, pero vamos a ver, o Partido Popular, loxicamente, dentro desa situación, claro que pode opinar. En relación ás declaracións de Soraya, sí é certo que no entorno de Rubalcaba a Chacón lle chaman la niña. Entonces, eu penso que quixo pois facer unha Bueno, similitude. En torno de Rubalcaba igual le llaman otra cosa. Yo me vas a perdonar. Pero... Eu teño entendido que no entorno de Rubalcaba chámanlle la No, niña. lo que tengo entendido Entonces, es que fueron amigos muy cercanos durante un largo tiempo. Eso non o sei, pero yo la niña a mí no me consta. Soraya quiso facer pois un xogo de palabras co tema da Inspirada por su renuncia estado de Chacón, pois que xa non se presentaba, pero vamos, non podemos obviar aquí o que acaba de acontecer en nada, en pouquísimos días, de ter dous candidatos a unhas primarias, a que unha das candidatas públicamente denunciara unha conspiración en contra de ela para non presentarse, para que este señor fora o único candidato do Partido Socialista. E logo, claro, temos que vir aquí, ou teño que vir aquí, como moitas veces vou a moitos debates a escoitar que Mariano Rajoy foi elexido a dedo, que o PP só practica o dedazo, e ademais que nos dan leccións de democracia como elixen os seus candidatos no Partido Socialista. Pois non, ás veces te cansas porque isto pois non é certo. O Partido Socialista o que vende é unha cousa completamente distinta, vende cara á cidadanía unha democracia interna que logo non existe, porque que alguén me explique se non é dedazo o caso de Rubalcaba, vamos. Bueno, vamos a ver, vamos a ver. O que sabemos das últimas do Partido Socialista é que toda a Dirección Nacional pretende poñer unha ministra de candidata á alcaldía de Madrid e non lle deixan. E non lle deixan, No, non lle deixan, e sale un mal candidato. E sale un mal candidato. Pretende poñer outro candidato, ou unha candidata neste caso. Pero es que la gente entonces estamos Espera, pensando que espera, es tonta. Es que eso a mí me parece un argumento. Espera un momento. No, no es un argumento, esto es un No. hecho. Pero ¿quién dice que es peor candidato Tomás que Trini? Es que yo no No, estoy no, de acuerdo ahora con eso. xa sabemos, non sabemos como é Trini, Claro, pero no sabemos sabemos como era. lo que hubiera hecho Trini, Bien. claro. Trini sabemos como Pretende foi poñer candidato. outra candidato á alcaldía Sí, de Barcelona, que non son dúas alcaldías menores, e coge la militancia e dice que no y no. Bueno, eso é democracia. Por lo menos será democracia. Por lo menos o partido, é dicir, se paga o precio de decir, porque cando lle sucedeu o de como se chama o alcalde? Y Zapatero ganó contra como se chama o candidato de Madrid? O Tomás Gómez. Tomás Gómez. Pois todo mundo decía que o Partido Socialista era unha algarabía. Non podemos decir que cando fan primarias es unha algarabía No. e cuando non las hacen es No. de Eu dazo. penso que posiblemente para o próximo congreso que faga o Partido Socialista ten que xa suprimir ese punto das primarias, porque as primarias claro, certamente sempre lle acaban sí causando un problema á dirección. Claro. Eu estou convencido porque son claramente dentro do partido antisistema. Bueno, eu estou convencido que as primarias son pa participar os militantes do Partido Socialista. E eu estou convencido que Carmen Chacón iba a ganar as primarias contra o aparato. Convencido. Estou convencido de que iba a ganar. Estou convencido de que as iba a ganar. De aí el que se presenta contra el aparato sempre o que tiene se la pátina presenta contra esa. o aparato Claro, ten un plus claro, e ten, claro. neste caso iban a operar outros factores como o voto femenino, pero isto pasou. E o plus Isto de pasou renovación, cando foi con que é unha Borrell, cara sí. máis cando foi nova que con Borrell, sí. escoitamos aquí en Sí. Galicia dende Francisco No, co propio Vázquez Zapatero, hasta co o propio último Zapatero. dirixente apoiando todos a Almunia, e que Borrell barreu en todas as agrupacións socialistas, excepto en dúas, creo recordar, un servicio que lle fixo Carlos Príncipe aí en Vigo ganou, e ganou tamén creo que en Burela. É dicir, en todo o resto das agrupacións galegas arrasou Borrell, barreu sí. Borrell. Entonces, eu vexo que, bueno, que hai dirixentes do Partido Socialista, empezando polo propio ministro José Blanco, Rubalcaba, todos preocupados en que, Es que si poda fuera ganar Rubalcaba, generar para Rubalcaba un era unha proceso chuleta. deste tipo, e a Chacón, evidentemente. Pero non foi unha das condicións que puxo Rubalcaba, polo que comentan nos medios de comunicación, que el tiña que ser un candidato No, hombre, por aclamación, pero que clase de sen candidato eres tú que vale, claro, sen Pero unha cousa é que haxa unhas primarias, por certo, vos estades seguros de que ningún destes andaluces vai alcanzar os 20.000? Va a ser difícil. Bueno, vai ser difícil, pero non é imposible. Bueno, Yo me Sabe soy capaz como de jugar funciona un euro. o sistema? Un pouco friki, En calquer caso, está el panel. invalidado o proceso porque calquer militante do Partido Socialista non pode ser candidato. No. Eso xa é mentira. No. Porque había unha que era a que temos constancia que quería ser e non pudo No, ser. vamos a ver, Entonces, vamos a ver. O proceso No, está pero totalmente No, invalidado. vamos a ver. Es que E solo faltaría que entre equipos formados, porque a ver se volvemos a cuestión, la señora Chacón forma parte del mismo equipo que está en este momento. Con Zapatero y con Rubalcaba. Yo tengo dudas. No, vamos a ver, que haxa divisións entre elas, sí, pero la señora Chacón no es una militante de base que viene con un proyecto de renovación contra Zapatero. No, tampoco no, es la ministra, contra Tomás. Es la ministra de defensa del gobierno de Zapatero. Y es la persona a la que hizo Zapatero de principio a final. Pero, Xosé Luis, pero que xeneracionalmente representa outra cousa, Claro. e eso a militancia bien, o entende bien. así. Pero tú no puedes entender que un partido socialista, que las militantes del Partido Socialista, que un amigo de la Chacón le diga este no es tu momento y espera a otro momento porque ahora vas a crear un conflicto más grande del que generas. Vamos, yo si fuese en este momento militante del Partido Socialista y amigo de Chacón, Pero, ¿y la si habría tú estás llamado y le diría, convencido? no vayas. No. Y no estaría haciendo ninguna cosa distinta de pero cuando llamo a otro y le digo, se deduce ¿por qué no outra vas? cosa, Eu non se creo que deduce unha renuncia a militancia do voluntaria. Partido Socialista é moi amplia, moi diversa, e non lle gusta que veña un señor ou dous dende arriba da cúpula Claro, que levan a aí decir quen es. unha Que un porrada de anos e dicirlle o que vos convén Sí. é isto. No, é dicir, se existe un proceso no que se pode participar, eu entendo que eles queren participar. Entonces, esta é unha forma pois de Lo que pasa es que a mí lo que me Adulterar. tenéis que Vamos a explicar un paso más, solo que una quiero cosita introducir a más. un personaje. Lo que me tenéis que explicar a mí un día que tengáis un rato es si ella estaba convencida que era tan buena y la solución de los males del PSOE, Porque no se ¿por qué presentó narices igual? se retira? Sí. Porque necesita el aparato para Pero su si a lo posterior. mejor cuanto más vaya contra el aparato, más apoyo va a tener. No, pero vamos a ver. Ella en este momento no pierde la comba final. Ella es posible que sea la primera que está en línea de salida Sí, hombre, sí. para la Con restauración. 80 diputados, claro. Ahora, es que y dentro despois, de, Claro, pero vamos dentro a de ver. un año, Despois Unha Pero derrota vamos a ver. electoral, claro. Despois dunha Y posible dentro de un año, derrota ¿quién electoral, queda? pois Claro. estaremos falando de Pachi López, Claro. estaremos falando Claro. deste maravilloso alcalde Guillermo de Toledo Fernández Vara, tal. e de moita outra Bueno, xente. dejadme É que dicir, hai presentemos moitos otro personaje perfiles aí, a que no vemos mucho últimamente, ha sido objeto de especulación en las últimas horas la ausencia bastante llamativa de Mariano Rajoy. Lo vimos después de las elecciones del 22M en un debate en el Parlamento, en una sesión de control, y no lo hemos visto más. ¿Qué ha pasado con Mariano Rajoy? Desde que Mariano Rajoy pronunció estas palabras tras lograr una victoria histórica en las elecciones municipales, Yo mañana me voy a poner a trabajar. apenas hemos vuelto a tener noticias del presidente del Partido Popular. Los líos internos del PSOE durante los últimos días han favorecido a que el mutismo del líder conservador pasase desapercibido entre la opinión pública. Mariano Rajoy ha considerado que es un buen momento para quitarse de en medio. Desde el partido aseguran que su líder está realizando tareas de despacho, cerrando su apretada agenda y preparando una conferencia que Rajoy dará el próximo viernes. Algunos de los dirigentes del PP aplauden el silencio de Rajoy, contentos de que su líder no sea el centro de atención. De hecho, parece muy probable que el líder popular conserve un perfil plano hasta las elecciones generales, consciente de que parte con ventaja en las mismas. Tras la evaporación de Mariano Rajoy del mapa político, al que le ha tocado dar la cara es a Javier Arenas, que en los últimos días ha entrado a valorar la polémica que sacude al Partido Socialista. Mañana, Rajoy volverá a escena en una comida con todos sus presidentes regionales, en la que será una buena ocasión para ver qué actitud muestra el líder del Partido Popular. Bueno, dentro de esta tonia incluso llegó a suspender ayer la famosa reunión de Maitines que se celebra habitualmente y que no se celebró ayer, ni siquiera esa rueda de prensa que habitualmente ofrece también los lunes Dolores de Cospedal. Yo no sé si efectivamente, Marta, tú nos lo dirás, esto forma parte de una estrategia o es que está en su despacho preparando ese discurso. Hombre, a mí me parece que esto está sacado completamente de contexto. Sí es cierto que en relación a Mariano Rajoy hay una intencionalidad, pero además clarísima, del resto de los partidos políticos de colgarle el San Benito de es un vago, lo único a lo que se dedica es a tumbarse. Entonces, tampoco hay que sacar las cosas de quicio. Que no ha aparecido desde el día de las elecciones municipales, señores, es que en el Partido Popular hay muchos portavoces y hay personas que salen a hacer una rueda de prensa y no tiene por qué ser el propio presidente del Partido Popular el que salga todos los días a hacer declaraciones sobre la crisis del PSOE, sobre Chacón o sobre los resultados de las elecciones municipales. Yo advierto, pues detrás de muchas de las cosas que se critican a Mariano Rajoy, una intención por parte, pues lo que hablaba del Partido Socialista concretamente, de venderlo pues como una persona de perfil plano, que no trabaja, que no va. Desde luego, yo conozco personalmente a Mariano Rajoy y mucha gente en Galicia conoce a Mariano Rajoy y sabe que es una persona trabajadora, que además lleva trabajando en la oposición, porque él sí que no ganó y se quedó en la oposición para trabajar por los intereses de España. Veces. Dos veces. Entonces, en este momento, lógicamente, sigue trabajando porque tiene ahí unas elecciones nacionales que el Partido Popular pues tiene previsto, lógicamente, gobernar y conseguir la confianza mayoritaria esta de los última semana que estará de vacacións, ou mellor nas Baleares con Cameron ou No, vamos Home, a ver, que a ver, yo quiero participar Sí, en esto por favor. Porque como yo creo que el Partido Socialista tiene derecho a maniobrar para prepararse para las elecciones, yo creo que Mariano Rajoy tiene absoluto, pleno derecho y justificación para irse a descansar. Y creo que la única equivocación que comete es no decir que está descansando, que es lo europeo, es lo normal. Es lo Es decir, he ganado las elecciones, tengo ahora 9 meses que ya los tengo muy avanzados, porque yo ya tengo las candidaturas preparadas y ya está el líder hecho y tal, y me voy a descansar a donde decías tú, a las Baleares. Pues perfectamente. Somos más de las Canarias que y creo que darle a eso un trato de extrañeza es no, un país de extrañeza es la justificación de sus compañeros, ¿no? Ahora con esto del Facebook y el Twitter que está tan de moda en el PSOE, cualquiera te pilla tomando, te pilla en la tumbona. Pero si él anuncia que se va a descansar, ya no hay que pillarlo. Que es probable ya está, me voy a descansar. Yo estoy segura que está trabajando y que no tiene por qué excusarse. Esto recórdame tamén a este... No está trabajando, claro. Recórdame a este verán... Creo que está descansando, que es lo que tiene que hacer. A este verán en Galicia, cando había os incendios, y creo que decir en este momento que está trabajando en su despacho, pues que no es creíble. A mí lo que sí que me gustaría decir en ese sentido es que yo, si fuera del PP, le diría estate callado, porque mira cómo nos ha ido en las autonómicas y en las municipales, y no digas ni pío hasta... Claro, lo que pasa es que, perdona que te interrumpa antes, Domingos, pero sí que es cierto que hay una estrategia compartida, pues muy bien, tú sostienes la teoría de que ahora tiene que descansar, claro, pero sí que es cierto que ese perfil bajo de Mariano Rajoy no es una cosa nueva, así que parece que, no sé si de una forma intencionada, para no movilizar a no es una cosa nueva, la izquierda, pero es del enemigo, claro, pero en este caso, la descripción que hace el enemigo. Ese perfil bajo de Rajoy no es una cosa nueva que tenga que ver ahora con este periodo. Pero ¿no? Yo quiero decir que yo, cuando quiero juzgar a Mariano Rajoy, no cojo como elemento de juicio el que hace el enemigo. Y cuando quiero juzgar a la señora Chacón, tampoco cojo como elemento de descripción el que hace el enemigo. Y por tanto creo que lo que está haciendo el PSOE es lo que razonablemente hace un partido tremendamente derrotado, rudamente derrotado, y lo que está haciendo Mariano Rajoy es lo que hace un líder que acaba de ganar unas elecciones por goleada. Y creo que eso es la normalidad. El chascarrillo es cierto que sí ha colado, sí que ha calado en la sociedad, ¿no? Lo que pasa es que este fin de semana leíamos unos informes también en la prensa de un poco la estrategia que iba a afrontar el PP de cara a las elecciones, y parece que la consigna es eso, que esté callado, que ande mucho por los pueblos y que se abrace mucho a la gente, pero que vea pocos periodistas para no meter la pata, ¿no? Entonces, en ese sentido, yo creo que también él, pues cuanto menos se exponga públicamente, pues menos veces le van a preguntar cuál es su programa económico, menos veces le van a preguntar, pues eso, si tiene algún escándalo en el armario. De todas formas, sí es cierto que él reconoció públicamente en los medios de comunicación que su campaña no era una campaña de confrontación con el candidato del Partido Socialista. Entonces, yo creo que son cosas distintas, no entrar en la confrontación, bueno, a entrar en una estrategia. Perdón que te interrumpa, Marta, pero eso también viene al hilo de la frase que nos sirvió el mismo en bandeja la noche electoral, que es que a partir de mañana me pongo a trabajar. Entonces parece lógico que hay un cierto seguimiento de a ver si a partir de mañana me pongo a trabajar. Pero ya hay mucha gente que sobre una frase que se echa en el lenguaje español, ¿no? Que es desde mañana mismo, claro, bueno, que lo dice todo entrenador de fútbol, lo dice el día que pierde la liga, el del Deportivo el día que bajan. Sí. Todo eso, bueno, pues exactamente. Bueno, pues a esa frase también le dijeron, o sea que hasta hoy no había trabajado. Bueno, eso está muy bien para hacer chascarrillos, pero no para hacer análisis político, que es, acaba de ganar con un enorme esfuerzo, con independencia de que esté ese esfuerzo bien, que yo opine que el esfuerzo hay que hacerlo así, pero con un enorme esfuerzo, y por tanto, no, vamos a ver. Yo que quede muy claro, era lo primero que hacía después de las elecciones, era hacer la reunión del día siguiente, pues hay que hacerla, y marcharse. Bueno, hay un asunto que quería compartir con vosotros que ha acaparado la actualidad, seguro que estáis al tanto perfectamente, es esa crisis de los pepinos, esa situación surrealista que se ha creado con Alemania, primero alertando de que ese brote contaminante que están viviendo en Alemania era culpa de pepinos españoles, posteriormente en el transcurso de la jornada de hoy se ha dicho que no. Vamos a recordar un poco lo que ha pasado y a ver qué opinamos. Los pepinos españoles no son la fuente del brote de la peligrosa variante de E. coli que ya ha causado 15 muertos. Así lo comunicó hoy la senadora de Sanidad de Hamburgo. Al parecer, los segundos análisis realizados en laboratorio revelan que la bacteria descubierta en los pepinos españoles no coincide con la encontrada en las heces de los pacientes. Pero el daño es irreparable para el sector hortofrutícola español. Horas antes de este anuncio, pedían en rueda de prensa la intervención urgente de Zapatero para frenar la especulación alemana y el bloqueo de las hortalizas españolas en varios países europeos. Esto exige una intervención urgentísima por parte de la máxima autoridad de nuestro país. Tenemos que acallar todas estas malas informaciones que se están transmitiendo, puesto que está clarísimamente detectado el problema en la zona norte de Alemania. Lo cierto es que la crisis del pepino ha provocado pérdidas de 200 millones de euros y 150.000 toneladas de producción afectada a la semana, según el sector. Además, la industria comercializadora ha perdido desde el pasado viernes 550 puestos de trabajo en las provincias de Almería, Granada y Málaga, debido a la congelación de la demanda. Bueno, la verdad es que a Zapatero le crecen los enanos y en este caso los pepinos especialmente. Lo cierto, lo que se ha puesto de manifiesto es que una gestión de la información como la que se ha hecho en las últimas horas ha provocado un daño. Se habla de una de las crisis más importantes del sector hortofrutícola español, que non é ninguna broma. Sí, o que vexo aquí é que hai un fallo pero evidente do sistema regulador comunitario, é dicir, algo que non ten precedentes. Eu aquí pasamos crisis alimentarias graves, como a das dioxinas, aquela famosa. A das dioxinas de Bélxica, a das vacas tolas do Reino Unido, e vamos a ver, operaron os sistemas de control comunitarios. Claro. Non chegou un país que últimamente está moi acostumbrado a exercer xa de Comisión Europea de todos, a tomar medidas pola súa conta e dicir no, decreto un embargo ou prohíbo ou retiro todos os produtos, todos os cogombros que veñan de España ou que sea, no. É dicir, é que isto non ten sentido. Eu creo que aquí sí que habería exixir responsabilidades e unha actuación á Comisión Europea de por qué non se establece un sistema común para actuar en casos deste tipo. Sí, está hablando da posibilidad de pedir indemnizaciones incluso para los productores. Brevemente, sí, é un mecanismo establecido, de tal maneira que é probable que haxa indemnizacións por eso, non? Eu creo que o sistema non pode funcionar sin unha capacidade dos países de dar unha alerta rápida. O que pasa é que eu creo que aquí se dou antes de ter establecido claro, que cal era o problema E, por tanto, claro. hai un fallo que tamén é das estructuras técnicas que teñen que decidir onde está o tema, que se vía vir porque non se producían infeccións en ningún outro sitio que non fora Alemania, e, por tanto, eu creo que hai un gravísimo error. E eu creo que isto debíanos levar a dúas cousas ditas así, por lle quitar un pouco de ferro a un tema gravísimo. A primeira é que ninguén debe de escribir xa máis esto en outro país non pasaría, que escribimos aquí en España todos os días. Esto en Alemania non pasaría. En Alemania copian tesis doctorales y hacen mal los análisis como en todas de apellidarse partes. Gutenberg, Exactamente, como en todas partes. Y por tanto, la primera cosita es de complejos menos. Y la segunda es que, como en toda crisis, por fin nos enteramos de cuánto ganan a través de cuánto pierden, porque siempre nos dicen que la agricultura está pasando momentos complicados y ahora resulta que perdemos 200 millones de euros por semana. Bueno, realmente es un pepinazo. Es impresionante. Brevemente, Marta. Non, a verdade é que é un esperpento, pero un esperpento con consecuencias graves para un sector moi importante no noso país. A verdade é que especular sen fundamentos sobre algo que pode ter unhas consecuencias gravísimas na economía dun sector tan importante como este, pois non se entende. Aí hai un fallo, non se sabe onde vén, pero vamos, aí ten que actuar a Axencia Europea de Seguridade Alimentaria e ademais non é normal que o noso goberno pois prácticamente enterouse deste tema dos pepinos á mesma hora que os medios de comunicación o estaban informando dende Hamburgo. Bueno, fue una especie de bola de nieve que ha ido creciendo con el paso de las horas y, como sabemos, hoy efectivamente desde Alemania se ha dicho que se equivocaron con los resultados de esos análisis, pero parece que el daño estaba ya hecho. Un último asunto que quería poner sobre la mesa, esa bronca que hoy le ha echado el rey de España a los periodistas. Asistía a un acto en Zarzuela, un acto en el que en principio no estaba previsto que se dirigiera a los medios de comunicación, pero finalmente sí lo ha hecho. De fondo, esa operación a la que se va a someter el próximo mes de junio. ¿Qué tal? ¿Qué tal? ¿Cómo se encuentra, Fatal. señor? Pues yo le veo fenomenal. Fatal. Salimos un momentito, gracias. Vamos saliendo un momentito. ¿Cómo afronta la Me gusta es operación? matarme y ponerme un pino en la tripa todos los días en la prensa. Eso es lo que hace. Bueno, una parte de esa bronca que le echaba, como decía don Juan Carlos, a los periodistas al respecto de las especulaciones que se han podido leer en los últimos días sobre el estado de salud real del monarca. Algunos medios han especulado que no es exactamente cierto que la operación sea simplemente para arreglar una rodilla muy usada por el Yo creo que como Peñafiel, que la culpa es de Letizia, que está deseando heredar, porque la verdad es que es una operación de rodilla, o sea, no creo que vaya a ser nada tan grave, ¿no? Es cierto que en los últimos meses se ha especulado mucho con el tema de una posible abdicación y con la posibilidad de que renuncie, pero yo creo que como buen Borbón es de los que quiere morir con la corona puesta y no le veo yo mucha voluntad de irse antes de tiempo, ¿no? Me parece que es como un poco la reina inglesa. De todas formas, es cierto que es el rey, pero también hay que entender que es persona y que estén especulando sobre si tu operación era más grave de lo que tú dices. Es cierto que es el jefe del Estado y es cierto también que tiene el carácter que tiene y por eso a mucha gente le gusta la persona del rey, ¿no? Pero bueno, hay que entender también que en un momento determinado, cuando tienes un problema de salud, es la segunda operación a la que se somete, creo que en este año, pues yo no sé, es cierto que es el rey, es el jefe de Estado, pero yo creo que se puede entender que en un momento determinado le diga a los periodistas: caramba, es que me queréis matar antes de tiempo, que estáis especulando con mi salud. Y eso es un tema pues que a nivel personal, él teniendo el carácter además tan afable que tiene, pues... Domingo. A ver, bueno, perdón. No, tú mismo. No, eu creo que precisamente non é a mellor imaxe, non, do rei. O sea, broncando aos xornalistas polo que podan especular, evidentemente a prensa en gran medida está para eso, é dicir, para facer análisis, especulacións e tal, e a figura do rei pois non é menor, non? Ya, hombre, pero tampouco es una declaración institucional, no, parece un comentario allí hecho. No, es muy habitual, no, el tono, sí. Pero eu incluso penso que unha figura como o rei ou de toda a institución da Casa Real ten outra forma, non, de facer este, digamos, ao mellor apercibimento aos medios de comunicación: oigan, isto non é isto, é esta outra cousa, non? É dicir, eu creo que eso está de máis e é verdad que esa imaxen afable, socarrona dese rei tan cercano e tal, pois isto non lle axuda, este tipo de escenas, non? Xosé Luis. Eu vou estar bastante de acordo con Marta. Vamos a ver, en primeiro lugar, non é normal que os periodistas aborden ao rei pasando por un pasillo e preguntándolle desde lonxe como se encuentra. O normal é que en calquera casa real do mundo lle poñan o rei non fala en calquera circunstancia e tal. Nos imos pero tamén provoca ese tipo de encontros, nos imos abusando deso desde hai moito tempo. Pero es el papel del periodista. Sí, pero eu creo que en ese sentido, se ti actúas informalmente, tamén tes que entender que el responda algunha vez informalmente. A segunda cuestión é, se estuéramos nun caso no que se informa mal sobre a saúde da Casa Real, pois habría dereito a desconfiar, pero non se ten informado mal sobre a saúde da Casa Real. Eu recordo cando se operou en Pamplona, sí. E cando se dixo que fora operado desta maneira, que era benigno e que non tiña... No, pero foi en Barcelona, non? En Barcelona. En Barcelona, sí. Perdón. E daquela, pois todo o mundo facía a aplicación de que xa era un parte falso, que eu vin hasta o médico dicindo: oiga, que a mis años, con mi carrera científica e tal, no me voy a columpiar haciendo un parte falso. E era falso, era decir que era falso lo que decía la prensa. E por tanto yo creo que no le ayuda nada al rey esto, y que mejor que no suceda, pero en todo caso humanamente lo comprendo muchísimo. Bueno, sin duda fue, yo creo que la anécdota del día probablemente no se quede más que en eso, en ese acercamiento en un tono más abrupto del habitual de don Juan Carlos hacia los periodistas. Señores, ha sido un auténtico placer compartir mesa con los cuatro esta noche. Regresamos mañana a partir de las 9:40, como siempre en directo, en esta ocasión en la primera parte con el que será próximo alcalde de Ferrol. Como saben también ayer el PP ha ganado con mayoría absoluta. Estaremos con él, como decía, en la primera parte y después mesa de actualidad será mañana. Sean felices. Está ben, está ben. Y por lo tanto.